parindo meigallos en cada reviravolta das súas faldras. Sabedoría saéndolle a esgalla. Nas súas danzas atávicas. Repenicándolle a sabenza das ancestras no latexo. Sandándose do cotío con cada ouveo. Empoderándose con cada agrúo. E agora vou intentar traducir todo isto ao castelán, inda que é moi difícil, porque para min o galego é unha lingua que ten ritmo, que é sonora, que xa de por sí mesma é melosa, ten rima e ritmo para min, e as palabras en galego teñen moitos matices. É prácticamente imposible algunhas palabras traducilas a calquera outro idioma, porque son moi da nosa terra, hai que sentilas. Eses matices pequeniños son moi difíciles de expresar, a non ser que os sentises antes. Pois, por exemplo, morriña. A morriña podes explicala, pero non sabes o que é ter morriña da terra se non a sentiches. Podes intentar transmitilo, pero é moi complicado matizar cada cousiña que cada palabra ten, sobre todo as máis atávicas, as máis enraizadas, as que nos dan máis carácter a nosa lingua, me refiro, non só a nós como persoas. Entón, bueno, parindo meigallos, a traducción literal sería pariendo hechizos, que non se pode tomar así, porque aquí sí se fala de un parto, pero non é un parto que doe. Os partos son dolorosos, son para crear vida. A dor, aquí, nesta palabra, está antes do parto. Cando se liberan desta dor é cando paren esos feitizos que non son meigallos. Non é o mesmo hechizo que un meigallo. Meigallo é o que soltan as mulleres meigas que veñen recibindo toda esa sabedoría das súas ancestras femininas, na liña sempre das mulleres, de nai a filla, a neta, a bisneta e así. Estas mulleres son meigas que en Galicia habelas airas, na nosa terra habelas airas. Son temidas, sobre todo por persoas inseguras, non de si mesmas, e adoradas, veneradas e buscadas por outras que queremos a súa sabedoría, a súa sabenza latexándonos en cada reviravolta das súas faldas.
Aquí a reviravolta é o acubillo, a reviravolta da faldra, las vueltas, una vuelta más de las faldas, es el acubillo, el acoger con esos meigallos. O acubillo dos meigallos baixo as faldras, baixo as ás xigantes e poderosas destas meigas que nos van deixando migalliñas por aí para que as podamos ir absorbendo dos seus meigallos. Así que as faldras aquí son acubillo. Acubillo tamén é unha palabra moi galega con moitos matices que non solo significa refugio en castelán, é un refuxio de amor, de comprensión, un refuxio onde ti sabes que non só non che vai chover encima, é que a tua alma vai estar protegida, vai estar acubillada dende o cariño. Da igual como te sintas, da igual o que che pase, non importa. Vas a sentirte acubillado como a un bebé nos brazos da súa nai. Ou eso, baixo as faldras destas meigas. Nas súas danzas atávicas. Danzas antiguas, atávicas, non hai máis, pero hai muchos matices. Son mulleres bravas, mulleres da serra, que tuveron que vivir o inverno, a escuridade, o frío, andar descalzas, tiñan que danzar por riba dos toxos, porque senón doía. A súa vida consiste nesa danza atávica que van pasando de unha xeración a outra e a outra e a outra para non pisar onde dói. Están danzando dende a alegría, non lles costa esforzo, saben o que dói, saben o que non. Está dentro. Repenicándolle a sabenza das ancestras no latexo. Repenicar é tocar a pandereta resbalando os dedos. E isto ven as mulleres bravas tamén que tiveron que vivir a dictadura, onde non só é que non se pudesen xuntar, é que non podían cantar as primeiras cantareiras, todo isto estaba prohibido, pero elas repenicaban a pandeira e aí se curaban, e aí se faían manada, e aí se acubillaban unhas ás outras e bebían sin falar das súas grandezas. A sabenza é sabiduría, pero non é unha sabiduría intelectual só, que tamén é unha sabenza ancestral que vimos herdando desde atrás, sempre desde atrás. Non é que estemos tocando a pandeira, non é que estemos repenicando, é que nos está repenicando no latexo onde late, que é con moitos matices, é un latexo con moita pasión. O latexo non é só latir, é latir con toda a pasión e con toda a energía del mundo, o sea, es algo moi intenso, moi pasional, moi primario. Esta sabenza repenica en cada latexo, en cada momento, en cada golpe de corazón, en cada golpe, en cada movimento do sangue. Ven a instruir o noso corpo e a nosa mente e a curarnos, a andarnos a alma. Sandándose, sandar, curarse, cura desde dentro, curar a alma, curar o espírito, curar a mente. Con cada
que van a loitar contra un dragón sabedoras de que o dragón as vai matar. Non importa. O instinto da loba é manter a manada, é manter as súas crías e a través delas fluir outra vez, parindo eses leigallos. Empoderándose con cada agrúo. Non falo dun empoderar non como a palabra que se está usando últimamente, que a mí me parece que está un pouco pervertida. Empoderarse da igual que sexas unha muller ou un home, é ocupar o teu espacio dende a túa dignidade sen asoballar a ninguén e faerte grande, sabedora da túa forza ou sabedor da túa forza, sabedora dos teus límites. Eso é empoderarse. Con cada agrúo. O agrúo é un berro atávico moi galego que normalmente fan as mulleres, que é de ida e volta. É un berro de liberación de toda esa dor, de toda esa afogamento, de toda esa escuridade, de todos eses toxos que pican, que sae, pero volve limpo despois de que estes meigallos paridos lle quitasen toda esa negrura, volve outra vez cheo de forza para saber quen és, que sitio ocupas, en que momento estás, empoderada, grande, forte, loitadora, como é unha muller da serra na ditadura española.